nos parece unha cantidad moi importante, 474 euros. Continuamos a dar conta do pleno celebrado en Xantada hai xusto unha semana. Os orzamentos foron a órbita sobre a que xirou o debate en moitos dos puntos independentes que se aprobaron. Outro deles é o plan de axuste implantado para ir corrixindo a débeda desta administración. O goberno local aprobou unha modificación do mesmo que, segundo sinalou o mandatario local Manuel Varela, está encaminhada a progresivas saída deste cinto. E xa ao Ministerio para, de alguna maneira, demostrarles que eh, nos podemos salir del sin eh, contar xa con esa mínima cosa que sería pasar de, eh, dicio antes, de 37 días a 30, ¿no? un período medio de pago. ¿no? Que, bueno, pois, pues, se si ven ben o informe que lles vai a chegar, bueno, pois, pues xa saldríamos, non? E, senón, pois, pues, quedará, como dixía antes, para o próximo pleno, non? O Partido Socialista opúxose a este punto xa que consideran que non existe unha planificación económica e o goberno decide seguir mantendo os mesmos tramos do IBI en lugar de traer unha baixada da contribución nesta modificación. O plan de axuste que aprobamos no ano 2012 foi unha ferramenta política para a INTA. non foi un plan económico. Naquel momento todos os grupos votamos a favor das propostas dese plan de axuste Pero despois o que inta fixo con el foi moi distinto o espírito que naquel momento nos moveu a todos a votalo a favor. É dicir, recollerons unha serie de puntos das cales o goberno decidiu aplicar uns sí e outros non. Curiosamente, nesta modificación que agora se trae aquí falase de eh, empezar a deixar outra serie de puntos pero curiosamente mantense o punto máis polémico, que é o IBI. Pola súa banda, os populares abstiveronse neste aspecto, argumentando que as previsións da debeda son aínda moi altas. Se si o informe do secretario, como evidentemente ten que ser certo, nos apoiamos, de ir para diante, porque entendemos que é un plan que, se canto antes poda salir o Concello de Chantada del, moito mellor. Pero, como decía antes, tendo a débeda de vida a viva que temos neste momento, vexo difícil que podamos salir tan fácilmente. Ojalá salgamos, pero vexo moi complicado. Non son tan eh, optimista como é o equipo de goberno. O Edil de Porchantada votou en contra desta modificación dentro do espírito contrario a esta serie de medidas que engloba o plano de axuste e que consideran regresivas e na meira de parte incumpridas. Tamén apunta que o plano de axuste con esta modificación se reduce prácticamente o IBI a nivel local, pois que foi un plan de axuste que, aínda que contiña moitos máis puntos, só se desenvolveron certos puntos que, curiosamente, todos son pola creación do lado de impostos, suba de impostos, creación de taxas, etc. Entón, os eh, tres millóns e pico de euros que hai que pagar entre o crédito inicial e os intereses, que son de oitocentos e pico mil, ao final, que nos vai pagar novamente, pois é a cidadanía vía impostos regresivos, onde paga igual o que menos ten o que máis ten. E, esta maneira de, de proceder, pois, eh, pois, eh, obvio outras alternativas que había pois como serían o recorte pois noutro no tipo de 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 historia sobre todo no pois por exemplo nos órganos de goberno